Benvidos de novo a Citius Altius Fortius, programa dedicado á actualidade e historia do atletismo galego. O noso afán é amosarlles os máximos contidos, pero debido ao amplo calendario atlético non sempre é posible. Dende aquí queremos pedirlle disculpas polas carreiras e competicións nas que non podemos estar presentes. E sen máis, iniciamos xa esta edición de Citius Altius Fortius. A Sociedade Gimnástica organizou o día 1 de xullo o Trofeo Nova Caixa Galicia nas pistas do Centro Galego de Tecnificación de Pontevedra, coa presencia de máis dun centenar de atletas de toda a xeografía galega. Destacar a vitoria do atleta do Real Club Celta Javier Álvarez nos 800 metros lisos con un 55,34 e Esperanza Caldas do Ría de Ferrol no hectómetro feminino con 12,67, que se levaron o trofeo á mellor marca da competición. Na pértega feminina, Clara Gil cun salto de 3,62 metros conseguiu a súa mellor marca persoal. Iria Forjá no salto lonxitude con 5,64 e Lidia Parado no lanzamento de xavelina con 43,04 conseguiron dous triunfos para a Agrupación Deportiva do Barbanza. Nas probas de 400 e 800 metros lisos, debido á ampla participación, tiveron que facerse dúas series, sendo as mellores marcas para Ismael Costas e Javier Álvarez respectivamente. Por último, gañaron as súas probas Uxía Pérez do Atletismo Porriño, Miguel Otero do Cuntis nos 600 metros cadete, con un 44,63 e un 26,34 respectivamente. E Francisco Rodríguez do Riazor Coruña nos 100 metros con 11,67. Como vense facendo desde fai anos, a Deputación de Ourense conxuntamente coa Federación Galega de Atletismo celebran a Copa Deputación de Atletismo en Pista. Neste 2011 celébrase a 28ª edición. Esta Copa divídese en 13 xornadas, a celebrar durante todo o ano en Ourense ou no Barco de Valdeorras. A final da mesma, danse premios ás mellores marcas da Copa, entre outros. Vemos un pequeno reportaxe da xornada número 10 celebrada o día 30 de xullo en Monterrei, Ourense. O pasado día 30 de xuño celebrouse nas pistas Josefina Salgado en Monterrei a 10ª xornada da 28ª edición da Copa Deputación de Ourense, coa participación maioritaria do club local, Ourense Atletismo Academia Postal, entre outros, como Adas Proinor, o Celta de Vigo e o Club Atletismo Femenino Celta. A xornada disputouse cunha boa climatoloxía propicia para as probas de velocidade que tiña un lixeiro vento a favor. A noticia satisfactoria foi a reaparición do céltico Fernando Tallón en xavelina, que conseguiu un mellor lanzamento de 61,05 metros. Competiu nesta mesma disciplina o veterano plurmarquista europeo de xavelina M55 Luis Nogueira, que enviou o artefacto ata os 53,83 metros. Son Luis Nogueira, acabo de regresar do Campeonato de España de Águilas, onde quedei campeón no lanzamento de xavelina de M55, batindo o récord de Europa da categoría, con 64 metros 68 centímetros. Quedei satisfecho, pero esperaba batir o récord do mundo, que era o meu motivo para ir hasta aquelas terras tan lonxanas. Destacar o dobrete do atleta de Ourense Atletismo Academia Postal Hassan Leikili, que gañou con superioridade nas probas de 1500 e nos 3000 metros, esta última proba cunha ampla participación. O calendario atlético conta esta tempada cunha nova cita, a primeira edición da Copa Deputación de Lugo. A competición está aberta a atletas que teñan ficha na Federación Galega de Atletismo ou que pertenzan a algún club da nosa comunidade. Nesta primeira edición fixéronse tres xornadas. Citius Altius Fortius quiso estar na terceira e última proba e amosámoslles neste reportaxe. Boa participación e bos rexistros os conseguidos durante a celebración da terceira xornada da Copa Deputación de Lugo, que tivo lugar na pista do Estadio Municipal Gregorio Pérez de Lugo o sábado 2 de xullo, até onde se desplazaron atletas de toda a comunidade, así como da veciña Ponferrada. Entre as actuacións máis destacadas, a dobre victoria de Miguel Ángel Tobes da Sociedade Gimnástica nas probas de 100 e 200 metros lisos. Mágoa que tanto os excelentes 11.08 conseguidos na proba de 100 metros como os 22.58 do 200 metro non poida subir ao ranking debido ao que o vento foi superior aos 2 metros por segundo. Jealous when I'm away. I've got nothing else left to say. Oh, call. Dobre victoria tamén para Patricia Carballo, do Coruña Comarca, con 12.70 en 100 metros e tamén alzouse co triunfo na proba de triplo salto. Nothing else left to say. Oh, call. Oh no. John, no. Outro rexistro destacado foi o acadado nos 200 metros mulleres pola atleta do Ría de Ferrol Lidia Casal, aínda que tamén con vento non legal. As vitorias de atletas locais correron a cargo de Nicolás Arrojo nos 800 metros cun tempo de 1.57.68, de Agostiño Reigosa na proba de altura, así como de Javier Diz nos 1500 metros, cun rexistro de 4.27.94. Boa xornada atlética en xeral e bos rexistros para os atletas galegos de cara ás vindeiras competicións. Oh no. And she gets jealous when I'm away. I've got nothing else left to Como cada fin de semana, celébranse ao longo da nosa comunidade diferentes carreiras populares. Citius Altius Fortius estivo en algunhas delas e o vemos nestes reportaxes. O Club de Atletismo Atlética Silva, xunto co Concello de Cerceda, organizou o domingo 3 de xullo a sétima Carreira Popular Pedestre a Silva 2011, con saída e chegada no campo da feria, discurrindo toda por terreo asfaltado. Levamos, pois, 7 anos celebrando a Carreira Popular da Silva. Unhas veces en marzo, outras veces en abril, maio, outras veces en xuño. Temos 123 socios, que vai en aumento, sobre todo despois de o día de hoxe tan bo. Bueno, aquí agradecer a todo o mundo que nos apoia, tanto dentro das pistas como fora. Disputáronse un total de sete carreiras, empezando cada categoría chupete. Ás 11 da mañá, unha vintena de nenos e nenas recorreron os 100 metros de distancia que había entre a saída e a meta. A continuación, saíron os pitufos, que recorreron a mesma distancia. Os nenos e nenas de categoría Benxamín deron dúas voltas ao campo da feira, un total duns 800 metros. Os alevíns, para facer os 1200 metros, tiveron que dar tres voltas ao campo da feira. Os atletas infantiles inauguraron o circuito grande percorrendo unha distancia de 1800 metros. Ás 12 en punto deuse a saída á carreira na que competían os cadetes, xuvenís e os aficionados. Recorreron un total de 2200 metros, unha volta ao campo da feira máis unha volta ao circuito grande. Chegadas 12:30 saíu a carreira principal, cuns 130 atletas, casi todos eles de categoría masculina. Despois de recorrer os 7500 metros, o gañador foi un ano máis Manuel Oliver Pérez, cun tempo de 24.48, seguido de Pedro Allen con 25.44 e Andrés Eiriz con 27.05. Na categoría feminina, victoria clara para Elena González, con 32.47, seguida de Elena Míguez con 33.37. Un ano máis, éxito de participación e organización. Some things I just know 'cause I'm older. I know you don't want me, but I just can't stand goodbye. No pasado domingo día 3, a Coruña volveu a ser cidade de referencia en materia de solidaridade e atletismo. A Asociación Coruñesa de Fibromialxia e Fatiga Crónica, en colaboración co Concello da Coruña e outras institucións e baixo a dirección técnica da Federación Galega de Atletismo, acolleu a primeira milla urbana contra a fibromialxia. Na mañana do domingo, a céntrica Rúa dos Cantóns da Coruña amanecía cun gran despliegue organizativo. Os máis de 100 participantes ían achegándose polo seu dorsal para mostrar o seu apoio a esta enfermidade relativamente recente, recoñecida pola Organización Mundial da Saúde no ano 1992, que afecta a un 4% da poboación mundial, especialmente as mulleres. A primeira proba tivo lugar ás 11 horas. Nela participaron perto de 20 atletas nas categorías Benxamín, Alevín e Infantil, percorrendo un total de 1000 metros. Os gañadores da proba foron Miguel Díaz en infantil masculino, Jacobo Ramos en alevín masculino, Claudia Deus en alevín femenino, Jorge Ramos en benxamín masculino e Marta Vilas na femenina. Posteriormente, ás 12:20 sería o turno para os máis cativos. Numerosos atletas de 2 a 7 anos disfrutaran da habilidade motriz básica da carreira, percorrendo un total de 100 metros a toda velocidade. Todos os nenos recibiron unha medalla conmemorativa do evento, xunto cunha bolsa chea de agasallos. Tamén celebrouse unha andaina para mostrar aos enfermos o seu apoio, na que participaron familiares e veciños anónimos. Entradas xa ás 12 horas da mañá chegaba o turno para os atletas cadete, xuvenil, júnior e senior masculino. Nesta proba impoñíase o atleta do Coruña Comarca Francisco Díaz, que ademais de entrar vencedor na categoría júnior, gañaría a proba absoluta, establecendo un novo récord galego de milla en ruta, cubrindo a distancia en 4:30. Na categoría xuvenil impúxose Sergio Rodríguez, tamén do Coruña Comarca, cun rexistro de 4:39, que supón un novo récord galego xuvenil. Seguido de Sergio Piñón do Atletismo Aragón, que obtivo un rexistro de 4:48, sendo estes tres atletas os primeiros clasificados na proba absoluta. Os gañadores sénior foron Javier Tourís, seguido de Jesús María Álvarez e José Antonio Recouso. No trocante á categoría feminina, hubo emoción ata os últimos metros. Silvia Veira impuxo dende o primer metro da carreira un forte ritmo, que foi soportado soamente por dúas atletas, Andrea Montero e Eusebia Maldonado, pero no último tramo da milla houbo cambios. Silvia pagaría o esforzo feito dende o inicio e foi superada por Andrea Montero e Eusebia Maldonado. Esta última faría un intenso sprint desmarcándose do resto das contrincantes. Finalmente, victoria para Eusebia Maldonado cun rexistro de 5:59, seguida do atleta do Ría de Ferrol, Andrea Montero, cun tempo de 6:01. En terceira posición, Silvia Veira, cun rexistro de 6:15. Na categoría veterán A impúxose Fátima Casariego, mentres que na categoría veterán B a victoria foi para Pilar Marquiz. En júnior femenino, Carolina García vencería na súa categoría. Por último, celebrouse a milla da categoría veteráns masculino. Un selecto grupo de atletas marcaría un importante ritmo de carreira. Finalmente, a velocidade de José Manuel Rodríguez Mouro do Coruña Comarca facilitaría a victoria a este atleta veterán A, que sería escoltado no podium por José Manuel Fernández e Asís Ciraní. No trocante a categoría veteráns B, victoria para Javier Toro, seguido de Domingo Álvarez e Fermín Pan. Na categoría veteráns C, o título iría a parar nas mans de Antonio Hernández. En xeral, moi boa xornada atlética na cidade da Coruña, que fusionou unha vez máis o deporte e a solidaridade. A asociación Acofifa sorteou numerosos agasallos entre todos os participantes e agradeceu públicamente a colaboración de todas as persoas e institucións que participaron. Cerca de 400 atletas disputaron o Campeonato de España Promesa nas pistas de atletismo do novo estadio de Andújar, en sendas xornadas de mañá e tarde do sábado 2 e domingo 3 de xullo. Da nosa comunidade acudiron unha vintena de atletas que conseguiron un total de 7 medallas. Vemos os mellores momentos desta competición no seguinte reportaxe. Gran actuación dos nosos atletas promesas no Campeonato de España que se celebrou en Andújar os días 2 e 3 de xullo. Na primeira xornada, Manuel Uriz demostrou dende o primer lanzamento que resultaría o gran dominador da proba de xavelina ao lanzar 70,85 metros que lle daría o título de campeón e ratifica o seu dominio no ranking español da categoría. Nesta mesma proba, Borja Barbeito fíxose coa medalla de prata, cun lanzamento de 67,75 metros, logrando a súa mellor marca da tempada. xornada de tarde continúan os lanzamentos dando alegrías para a nosa comunidade, cunha nova medalla de prata en martelo. O discípulo da factoría Ermida, Pablo Denis, cunha marca de 63,57, faríase con este metal, aínda que moi lonxe do intocable Javier Cienfuegos, que enviou o artefacto a 74,26 metros. Nesta mesma disciplina, sétima posición para o tamén galego Carlos Rebuelo. Importante resultado para a atleta do atletismo femenino celta Lucía Pérez Currás, ao facerse coa medalla de prata no triple salto e mellor marca da tempada con 12,11 metros. Xa na xornada de domingo, unha nova prata para o noso atletismo, conseguida a cargo de Alfonso Palomanes, do Ourense Atletismo Academia Postal, en triplo salto cun rexistro de 15,64, mellorando en 2 centímetros a súa marca da tempada. Pequena desilusión nos 5.000 metros, onde Esther Navarrete e Paula Mallobre non conseguiron repetir as medallas do ano anterior e tiveron que conformarse coa quinta e sexta praza. We got shooting stars, fireworks and neon lights. We got elephants and acrobats for you tonight. Sending battleships, submarines and satellites. I just wanted to see you. We got everything you ever wanted here tonight. I just wanted to see. Pechouse o campeonato con dúas medallas de bronce nas probas de lonxitude mulleres a cargo de Leticia Gil cunha marca de 5,64 metros e Santiago Ferrer Alonso en combinadas décatlo cun total de 6.237 puntos. Everybody's got bellies full of butterflies. I just wanted to see you. We got everything you ever wanted here tonight. I just wanted to see you. Sending battleships, submarines and satellites. I just wanted to see you. We got everything you ever wanted here tonight. I just wanted to see you, my I just wanted to see you, my honey. I just wanted to. En resumo, bo campeonato cun total de 7 medallas e 2 cuartos postos, a cargo de Noelia Ferradanes en martelo e Alba Martínez en 400 metros valos. I just wanted to see you, my honey. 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 Pues yo comencé en el atletismo en Barcelona en el año 55 y empecé como juez. Llegué a Vigo, me nombraron presidente del colegio de aquí y después me hice entrenador a continuación y así empezó mi vinculación con el atletismo. Desde el año 55 que fui juez responsable de lanzamientos en los primeros Juegos Mediterráneos del año 55 en Barcelona. Mi mejor experiencia en el atletismo, pues hombre, no se puede decir cuál es la mejor, pero yo quiero destacar un poco el que me han dicho siempre, que tuviese paciencia sobre todo con los jóvenes y que sobre todo pues disfrutara de los triunfos y tomara nota de los errores. Eso es la mejor experiencia y sobre todo, digamos, el estar mucho con jóvenes que me hacen estar al día en su mundo, que ha cambiado mucho en estos últimos 40 o 50 años. Mi Mi peor momento puede decirse que han sido dos. Uno ha sido la final de 10.000 metros de los Juegos Olímpicos de Atlanta, donde Julia posiblemente hubiese sido medalla, y estoy seguro, porque la campeona Fernanda Ribeiro, a ella le había ganado unos días antes en un 10.000 y por culpa de un mal planteamiento sobre todo de ella. Y la otra ha sido pues efectivamente la enfermedad que le vino a Julia, que le hizo abandonar el atletismo y está en la situación que está actualmente. Hombre, el mejor consejo que me han dado casi es un poco ligado con la experiencia que antes ya hice, es decir, que no tuviese prisa nunca en hacer un atleta demasiado deprisa, que el atletismo se escribe con mucha paciencia, y eso yo creo que es una de las, digamos, mejores, digamos, experiencias o consejos que me han dado. Los atletas que yo he entrenado son infinitos, vamos, infinitos no, pero muchos. He tenido muchos medallistas, muchísimos campeonatos, campeones de Europa, de España. Bueno, por citar así de un orden a lo mejor cronológico, Álvarez Salgado, Carlos Pérez, Estanislao Durán, Julia Vaquero, Suárez Canal, Magariños, en fin, yo podía dar un etcétera grande, pero esos, digamos, son un poco Ramón Tasende en su momento también. Me considero exigente o blando. Yo creo que ni muy exigente y, claro, sobre todo blando no, eso por supuesto. Yo soy exigente con las cosas que creo que debo ser exigente, con el cumplimiento, con la responsabilidad que cada atleta tiene que tener a la hora de entrenar, sobre todo, y después y de competir. O sea que, entonces, hombre, no me gusta perder el tiempo y que pierdan los chavales, porque, claro, están los estudios y demás. Entonces uno tiene que ser exigente dentro de un límite, por supuesto. No soy un sargento ahí con látigo, pero bueno, algo hay que exigir. El mayor sacrificio que yo he hecho, yo creo que han sido dos. Uno ha sido pedir una jubilación anticipada de mi trabajo para dedicarme exclusivamente al atletismo a partir del año 89, que el actual presidente José María Odriozola me designó como responsable de Campo a Través, y tuve que hacer una jubilación anticipada con mucho disgusto por parte de la familia. Y lo otro, a lo largo de todo el tiempo que he estado haciendo atletismo, uno de los sacrificios efectivamente fue también, aparte de ese, y sobre todo, la familia. La familia, que he tenido que abandonar mucho a mis hijos, se lo he dedicado, se lo he encargado a mi esposa, que fue la que me apoyó y me ayudó en todos estos momentos. Entonces estos para mí, digamos, fueron los dos mayores sacrificios. Hombre, yo el consejo que le daría sería el que me dieron a mí hace muchísimos años, mis entrenadores, que en paz descanse Miró, y otra, el que yo me hice entrenador por él, que fue Joan Bautista Moda, que fue el primer profesor de la escuela de entrenadores. Yo le diría lo mismo que me dieron a mí, que es que tengan paciencia con los jóvenes, que muchos jóvenes se pierden a veces porque no se les inculca lo que es el atletismo, que es una carrera de años, igual que cualquier otra carrera universitaria, que no se hace todo en un año o dos, que los éxitos vienen cuando uno ya tiene cierta madurez y ciertos años de entrenamiento. Ese es el consejo que yo le diría a los entrenadores actuales. Eso es lo que es gratificante a todos. O sea que, sobre todo, esos consejos se los daría a los entrenadores que empiecen, que no solamente es entrenar, sino también y sobre todo educar. Porque he disfrutado enormemente, ya no con los éxitos de los chavales, sino con el agradecimiento de muchos padres que decían: ha conseguido usted lo que nosotros no conseguíamos, que desayunara bien, que comiera bien, que descansara a sus horas. Entonces, para mí eso es muy gratificante, tanto como las medallas o insignias que me hayan dado. Chegou o momento do concurso. Hoxe entregaremos o último vale de material deportivo de Sporzón entre as persoas que acertaron que 7 foron as medallas acadadas polos atletas galegos no Campeonato de España da súa categoría. E o novo gañador é Lucía Castro, parabéns. E a pregunta desta semana é: que atleta conseguiu proclamarse campeón de España no Campeonato Promesa celebrado o día 2 e 3 de xullo en Andújar? Como sempre, envían as súas respostas a citius@fgatletismo.com antes das 20 horas do vindeiro xoves. Entre os acertantes sortearase material deportivo da Federación Galega de Atletismo. Gracias pola súa participación. Aquí remata esta edición de Citius Altius Fortius. A vindeira semana estaremos na quinta xornada da Serie Municipal de Vigo, na cuarta xornada do primer circuito galego e contaremos como lles foi aos nosos atletas no Campeonato de España Junior e no Mundial Juvenil. Nada máis por hoxe, pasen unha boa semana e vémonos na seguinte edición de Citius Altius Fortius.